Ben, tenga mala suerte, señor Santalices, de que tamén toca falar de deputacións nesta iniciativa, non? Ben, nos creemos que está ben plantexada, ainda que coincidimos co Grupo Mixto e o BNG na cuestión das deputacións. Isto é unha mostra do fracaso, dun fracaso máis deses que chegaron ca etiqueta de bos xestores, pero que de vos xestores non tiveron nada. O déficit que temos neste país de ter unha organización territorial propia que posibilite a facilitación de desenvolvemento de económico endóxeno, unha escala axeitada para o noso país, unha organización administrativa axeitada para o noso país. Neste país tiña que xa, despois de tantos anos, ter un plan de comarcalización feito, organizar o rural en comarcas, organizar as áreas metropolitanas, etc., para ter esa organización administrativa propia, adaptada a nós. Os municipios non sempre reflexan o que é a vida económica e social deste país. E no programa operativo 2014-2020 se reflexa esa falta de adaptación da nosa estrutura administrativa ás necesidades do país. E por eso nos trasladan dende arriba o criterio de que por menos de 20.000 habitantes en Galicia non hai zonas urbanas, cousa que mentira. Por debaixo de 20.000 habitantes sí que hai zonas urbanas que necesitan fondos, por exemplo, para facer programas de rexeneración urbanos. E van a quedar fora por mor da inactividade deste goberno de vos xestores, disque. Goberno de vos xestores tamén que ten demostrado esa gran xestión na execución de fondos FEDER do Programa Operativo 2007-2013. Datos publicados en maio de 2015 ao respecto da execución, do nivel de execución de 2014, no programa operativo que remata no ano 2015, polo tanto, queda pouco para acabar de executar, vanse perder, como aquí se dixo, aproximadamente 400 millóns de euros, igual que tamén vai ser o máximo histórico de perda por falta de execución do PDR, Programa de Desenvolvemento Rural, que xa é que nos anos que vostedes gobernaron, eses anos supostos despois da bonanza, evidentemente coincidiron os que non son bonanza tamén co seu goberno, por algo sería tamén, que vostedes desaproveitaran millóns e millóns de euros que viñan de Europa simplemente por ser os campeóns do déficit e por ser incapaces de executar os proxectos é gravísimo. I+D, fondos FEDER do programa operativo, execución 25%, transferencia tecnolóxica 25%, para que veña aquí o conselleiro a falar da industria 4.0, investimento en empresas innovadoras o 37%, servicios e aplicacións para pequenas e medianas empresas o 28%, centros de día desperdicianse, a non ser que se remedie en último ano, 5 millóns de euros para centros de día. Vostedes desperdician o 43%, o 47%, perdón, para centros de día. Transferencia tecnolóxica e mellora de redes de cooperación entre pymes. Nin executaron nin o 1%. Axudas para as melloras do servicio turístico, señora Romero. Turismo, el compromiso con el turismo, la buena gestión del turismo, execución o 33%. Pérdense 14 millóns de euros pola súa incapacidade e falta de xestión. Infraestructuras de custodia para nenos e nenas. Perden vostedes o 51%, que significan 3 millóns de euros en infraestructuras tan necesarias como vostedes din para a conciliación, para a crise demográfica, etcétera. Plan de renove de estacións de autobuses, máis do 50% sin executar, etcétera, etcétera, etcétera. Este é o grado de xestión do goberno do señor Feijóo, unha vez máis despreocupado polas necesidades reais deste país, que acepta acríticamente as imposicións que veñen da Unión Europea e do Estado español, sin que Galicia teña voz propia para decir aquí hai zonas urbanas que teñen menos de 20.000 habitantes e precisamos os fondos FEDER para dotalas tamén dos mesmos servicios que teñen os habitantes de municipios de máis de 20.000 en outras zonas do Estado. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario Popular, señora García Pacín.